considero que é unha peza fundamental porque está claro que todas as culturas xeran contidos audiovisuais, xeran filmes, documentais, e que moitas veces o feito de que todas elas aparezan xa por defecto traducidas reduce o noso campo de percepción da diversidade lingüística que hai no mundo. Poder xustamente desde os principios, eu penso que ademais algo que se debería de potenciar moito máis, que noutros países sí que está moito máis avanzado, mesmo Portugal que a respecto de nós, pois iso fai que a maior parte da xente non sexa consciente da cantidade de linguas en que se está producindo cultura en xeral e contidos audiovisuais, e fai tamén que os ouvidos se afagan a escoitar distintas cuestións. Isto é o que fai que ás veces, cando dicimos que as persoas que viven en contextos absolutamente todo monolingües teñan menos capacidades moitas veces para ser receptivas a outras cuestións, que nós tivésemos opción desde a infancia a poder estar escoitando diversas linguas, faríanos persoas moitísimo máis receptivas, con moitísimas máis capacidades de empatizar para esa diversidade lingüística e non para este mundo que nos levan, onde parece que é todo unha única lingua, todo un único modelo. Así que eu creo que sería fundamental poder ver os filmes todos en versión original e con subtítulos. Creo que é o modelo idóneo. Eu penso que os rexeitamentos que poden aparecer a este respecto son cando se introducen cuestións que teñen que ver con elementos de crispación e de conflito político polo medio e que se producen de maneira interesada. Entón, pode haber momentos concretos en que, non quero poñer exemplos de linguas, pero onde alguén se diga igual que se di non compres este produto de tal, pois non consumas isto que está feito así. Pero creo que é un feito inducido polo que son as elites máis reaccionarias e que non están a favor da diversidade. En contextos xerais e en momentos onde ese conflito non está en momento álxido, o normal é que as linguas orixinais non produzan absolutamente ningún rexeitamento, porque o que tens que mirar son outras cuestións. Tamén isto é que se relaciona coa primeira pregunta. Se a xente estivese moito máis afeita a ver moita máis variedade, iso non lle suporía ningún problema. O caso é que casi todo o mundo cando vai a unha sala de cinema xa parte da base de que esa película está gravada en inglés e está dobrada ao español. Ese é o problema que temos diante, non? Eu penso que sempre é unha vantaxe, porque nos mundos da xente preocupada pola cultura, da xente de ir a festivais, de exhibila en determinados lugares, a xente que busca é a originalidade, o atractivo, o que algo sexa que parta das raíces e que teña autenticidade. Eu penso que hai hoxe en día un público importante que busca autenticidade, e a autenticidade, igual que vai ligado ás historias que procuras, aos lugares que queres, vai tamén dirixido na lingua en que o fagas. Entón, eu creo que iso é unha vantaxe e unha vantaxe que non explotamos o suficientemente. Está ben claro que moitas das producións feitas directamente en galego, no noso caso, noutras linguas minoritarias, poden chegar a ser, produtos, elementos que sexan consumidos por moitísimas persoas. Desde logo, eu creo que é moitísimo máis unha vantaxe que un inconveniente. Nun índice moi alto, moi elevado, se poñemos entre un e 10, pois daríalle un 9 ou un 10. Evidentemente que o subtitulado, ademais, fai que teñamos que intervir activamente e que teñamos tamén que facer reflexións lingüísticas a respecto moitas veces do que escoitamos o que aparece no subtitulado. Ofrécenos outras posibilidades de achegarnos tamén ao que é a reproducción no son original dos actores e actrices que as están, ten unha cantidade de elementos positivos, de valores positivos, mas ao mesmo tempo está facendo ver e poñendo en valor toda esa diversidade e todas esas linguas, así que eu creo que é un elemento moi positivo. Aínda que é certo tamén que temos que facer moitísimo traballo de divulgación, de concienciación, de socialización, de que iso é bo, porque aínda continúan existindo algúns sectores que se resisten e que din se é subtitulada non vou, mas creo que é cada vez menor este grupo.
tanto as asociacións en defensa da lingua como, desde logo, as persoas cinéfilas, as persoas que acoden ao cinema con regularidade, teñen clarísimamente unha demanda. Non fai falta máis que ver que cando se estrea un filme en galego, como se enchen os cines, as salas onde se difunden, e como moitas veces son os propios concellos, lugares de salas pequenas en que demandan: eu tamén quero traer aquí esta en galego, e vai haber público. Hai moitísimo público, aquí hai un problema de que ás veces que se confunde e non se dan conta de que cando hai máis oferta hai máis demanda, e que temos que intentar seguir nesa canle, pero desde logo o certo é que hai moitísima xente que demanda que haxe exhibición de filmes en galego. Temos o que se ve polas pantallas, é unha cantidade ínfima en comparación coas posibilidades que ten, porque non nos esquezamos dunha cousa: hoxe o galego ten problemas e hai cada vez menos xente que a fala, pero hai moitísima xente capacitada para recibilo, e é moi importante que esa xente que o reciba, tamén para que o use máis despois na súa vida diaria. Ofréceme unha valoración que é triste, mas que eu penso que tamén que ten a súa parte de verdade. Por que? Porque ás veces no resto do Estado, e sobre todo naquelas zonas onde non existe outra lingua minorizada, non existe unha lingua propia diferente ao español, pois parten con moitos preconceptos, teñen presuizos a respecto desa lingua e a respecto desa cultura, e iso é que os fai provocar un certo distanciamento. Parece que hai que impoñer que o español é a única lingua en que se pode producir esa cultura, e todo o resto, pois, hai nalgúns sectores en que ofrece un certo rexeitamento. Non esquezamos que estamos nunha fase dunha españolización profunda, onde hai, ademais, determinadas agrupacións políticas que fan bandeira desa españolización e ese orgullo de ter, digamos, unha visión dun españolismo que é excluinte do resto, que justamente ese é o problema. Que pasa que acontece cando chega un filme a outros lugares onde non saben que é o que acontece no Estado español? Que o ven con toda naturalidade. Isto é exactamente o mesmo problema que cando ves que crianzas, nenos e nenas pequenos, non teñen prexuizos lingüísticos a respecto do uso do galego. Quen o teñen e quen os están transmitindo? Pois son as persoas maiores que os rodean. Así que realmente é triste. A que se debe isto? É moi fácil. A que no Estado español non houve unha política lingüística a favor da diversidade e do recoñecemento do resto dos idiomas do Estado que non fosen o español. Levamos tendo unha débeda histórica con facer. O normal sería que no Estado español, onde hai varias linguas, que o conxunto de persoas do Estado puidesen, xa non digo, eu creo que de maneira obrigatoria, pero cando menos optativamente, estudar o resto das linguas no sistema de ensino obrigatorio, cando menos de sistema optativo, ou seja, que podes, sin ningún problema, estás falando dun idioma, dous idiomas, pero en ningún sitio, dame igual que sexa Salamanca, que Málaga, que Murcia, onde hai que unha persoa de aí poda coñecer algo, ter algunhas nocións de galego, de vasco, de éuscaro. Iso sería o lóxico, favorecer a intercomunicación, o coñecemento e tal, que aí tamén se pasasen filmes subtitulados, por suposto, pero onde fosen nas súas linguas orixinais. Se iso fose así, a xente tería unhas actitudes moito máis positivas. Non houbo unha política lingüística para a diversidade e o recoñecemento da diversidade lingüística do Estado español. Esa é unha gran débeda e, desgrazadamente, imos a peor. A ver, pois o resultado, cando nos chegamos á Deputación, o que queríamos era que houbese un apoio a aquelas iniciativas que xa tiveran unha trayectoria, un traballo contrastado, probado, e un éxito, e sobre todo un intento de fidelización de públicos, e que esas axudas fosen dadas nunha liña de concorrencia competitiva, con criterios obxectivos, transparentes, que todo o mundo. E de aí que, aínda que pareza, fixemos esa liña de apoio a festivais. É certo que aí van festivais de todo tipo, audiovisuais, musicais e de artes escénicas, tanto para concellos como para entidades sen ánimo de lucro. É unha aposta moi grande, por dicir, sabemos que os festivais son xeradores de cultura, foros de intercambio, de experiencias, son lugares, ademais, desde os que se poden proxectar logo outras iniciativas que se presentan ali para o resto dos concellos, e decidimos aí, por un lado, investir unha cantidade de diñeiro moi relevante. As dúas liñas de festivais son 1 millón de euros realmente para festivais da provincia da Coruña. E realmente foi moi ben recibida por parte
parte da xente que estaba traballando, porque lle dá unha certa estabilidade, porque non significa, como se facía até o de agora, claro, si máis ou menos considero que o teu festival é bo ou non bo, pero fago a través dunha subvención nominativa que pode ser a ti ou non a ti, ou como fago o reparto desa distribución de diñeiro. Así que, neste caso, foi moi ben recibida porque, claro, por parte do sector, porque significa unha estabilidade, sabes que todos os anos vas ter esa liña, sabes cal vai ser a puntuación que se che vai otorgar, sabes que criterios van ter sido en conta, e máis ou menos ti podes botar contas desde o inicio de cal é a cuantidade ca que podes contar segundo eses criterios para realizar, para desenvolver ese festival. A verdade é que eu creo que é un investimento moi importante e do que estamos, temos moitísimo orgullo, estamos moi contentas coa resposta que está tendo, coa capacidade que lle estamos dando á propia xente organizadora de festivais, que os conseguiron soster, é certo, en momentos bons, pero tamén en momentos malos. Entón, que nestes momentos poidan ter ese apoio por parte dunha administración, eu creo que era unha débeda tamén que conseguimos pagar, e non hai dúbidas de que a administración nestes momentos que está poñendo máis diñeiro en riba da mesa para festivais, e queremos que o facemos ademais con toda a consciencia de querer facelo así, apostando por un modelo que sabemos que funciona, que fideliza públicos, e ademais onde sabemos que temos uns festivais moi orixinais, moi atractivos, moi diferentes entre sí, que conseguen, ademais, mover a moita xente arredor deles. Este tamén é un programa novo, aínda que o caso é que era un programa dentro da rede cultural, que era xa unha ferramenta que ten moitos anos xa, importante para desenvolver e para axudar a que os concellos poidan ter programación de calidade, un programa de cooperación entre Deputación e concellos, pero que non tiña un programa de contidos audiovisuais. Entón, incluímolo, tiña artes escénicas e musicais, máis non danza, máis non tiña programa de contidos audiovisuais. Decidimos incluir estes contidos audiovisuais para xustamente facer posible que moitas das producións que se estaban facendo de pequeno formato puidesen chegar aos concellos medianos e pequenos, onde normalmente para pasar determinados documentais de determinados produtos feitos no noso país, ao final había que ir ás cidades ou a vilas xa intermedias grandes. Entón, facelo e darlles, ademais, quixemos darlle mesmo un título, isto de visións, para que a xente soubese e identificase dentro da rede, non todo é igual, temos un programa específico, e fomentalo. Tivo, a verdade, unha recepción moi boa por parte dos concellos, é un dos programas máis demandados, e nos últimos anos en que puxemos en marcha este programa, demos, ademais, todo o que os concellos pediron a este respecto. Non houve ningunha das solicitudes que fixesen os concellos que quedase sen atender. E iso é o que pode facer, tamén facilitar, que moita xente poida asistir a eses contidos audiovisuais en galego, en concellos, a verdade, moi pequenos, que están desenvolvendo unha programación cultural moi relevante. Ás veces, cando pensamos o que está se facendo nas cidades está moi ben, pero hoxe nós temos que tender a que a cultura vaia tamén por criterios que teñen que ver con fixar poboación, con que a xente non marche dos lugares pequenos. Entón, é unha aposta tamén porque os pequenos espazos e a xente ten que ter os mesmos dereitos independentemente do lugar onde viva, que non se relacione sempre. E ese é un elemento tamén que eu quero transmitir, porque eu quero deixar claro ao sector. Nós temos moitísimas propostas para desenvolver iniciativas e case sempre alrededor das cidades. E nós sempre lles decimos o mesmo, e fixérono, por exemplo, neste caso co Festival de Cinema Infantil para crianzas de Ames, que se comezou o ano pasado. E de dicir, pero por que non o facedes unha vila, neste caso unha vila, claro, importante, porque está nun dos concellos que máis medra no país, pero onde hai máis xente moza, pero hai que buscar tamén que haxa outros lugares onde se faga, onde se potencien estes contidos audiovisuais, e ao final xa se ve que acaban sendo un éxito tamén. De momento, nós iso pensamos facelo a través da outra liña, da liña novidosa. Si iso tivese un certo percorrido, sí que se podería incluir como un elemento de potenciación, recollémolo como unha boa suxestión. Nós pensábamos que o primeiro que temos que facer é favorecer que a xente dos concellos xa pense que os contidos audiovisuais deben formar parte habitual da súa programación, que non poden ser para un día específico, o Día das Letras Galegas ou alrededor das festas populares, senón que saiban estes contidos teñen que formar parte todos con frecuencia. Se a partir diso somos capaces tamén de introducir que se inclúan aí tamén os subtitulados, iso sería magnífico, iso sería magnífico.
pero para iso creamos, non, que xa podemos ir, non, a esa outra liña nova. A terceira gran actuación, non? Novidosa, apoio á distribución, comercialización e exhibición audiovisual en lingua galega. Sí. A ver, foi unha liña que nos deu moitísimo traballo, responde un pouco a que nós tiñamos moitísimas peticións por parte do sector audiovisual para apoio. Nós non temos competencias en produción, non podíamos axudar a moitas destas propostas que se nos facían, porque non somos a Xunta de Galicia, moita xente pensa, claro, que somos unha xunta en pequeno e que podíamos facer estas axudas, e daquela o que miramos é estudar desde que perspectiva sí que podíamos axudar a tantísimo bons contidos audiovisuais que se están facendo no país. E de aí que decidísemos facer unha liña para exhibir e distribuir contidos audiovisuais en galego, incluindo tamén a dobraxe o subtitulado como un dos elementos que se apoian, que se fan. Foi unha liña que nos levou, xa digo, moitísimo tempo, porque era unha liña novidosa, sobre a que non había nada, onde nos servizos da casa tiveron que darlle moitas voltas, e onde tamén houve que solicitar permiso exterior, permiso da propia Xunta, para esta cuestión de non entrar nas súas competencias. Desde logo era unha liña que desde a Xunta non se estaba facendo, e nos entendemos que o que temos é que conseguir que ese cinema importante que se está facendo en galego poida ter capacidade e posibilidades de verse en todos os lugares, axudando xa neste caso directamente aqueles que están producindo a que o poidan levar, a que sexan quen decidan e que leven os 93 concellos da provincia. Vai ser o primeiro ano, é unha experiencia que esperamos que se consolide, que continúe. Eu creo que é unha liña que abre unha fenda nas posibilidades de apoio ao sector tan necesitado, e ademais a algo que a nós que nos produce moitas veces moita carraxe, e que haxa tantísimo talento audiovisual no país que ao final teña que emigrar e teña que facer cantidade de cousas fora, porque aquí no país non hai apoio suficiente. Entón, entendemos que se abren unhas posibilidades de axuda que se veñen a incrementar as outras que tiñamos, e onde esta liña é certo que tamén se pode cruzar co programa Visións, ou que se pode cruzar con outras axudas que nós poidamos ter no país. Sabemos que todos os apoios que se poden dar ao sector audiovisual son poucos, nun momento onde hai unha efervescencia moi grande neste mundo, e hai, xa digo, moitísimas peticións. Eu, a verdade, que estou moi contenta de que finalmente o puidésemos facer, de que finalmente puidese ver a luz, e estou segura de que unha vez que se resolva a convocatoria deste ano, veremos que hai moitísima demanda, o que significa que había necesidade, que iso eu creo que é un pouco que se nos ten que pedir ás administracións, que sexamos sensíveis á demanda que había. Nos recibíamos tanta demanda destas propostas de axuda, buscamos cal era a maneira de axudar, e atopamos esta, que ademais vai ser unha maneira, claro, unha oportunidade tamén para a propia lingua galega, que o propio galego teña esas opcións de ter máis espazos, e que nenos e nenas de moitos lugares non identifiquen sentarse no cine con escoitar única e exclusivamente español, non? É que ás veces hai cousas que diste, claro, onde podo ver estas películas que sei que están moi ben, que se fixeron, e resulta que houve 10 pases, diste, 10 pases no país, é que isto non é impresentable, o traballo que leva a facer unha película, o que hai detrás, todo o esforzo colectivo, para que logo digas, vale, é un título que queda aí, pero ás veces xa nos parece un pouco como cando pensábamos en algúns momentos que hai libros que se coñecen polos seus títulos pero que a xente non lee. Claro, iso na produción audiovisual era pequena, eso podía non pasar. Agora que é moitísimo maior, como non imos darlle unha canle de saída? Eu creo que era unha exixencia obrigada das administracións buscarlle unha canle de saída, e que poida haber moitísima máis xente que teña a posibilidade de ir ver e de gozar, porque hai moitísima calidade en moitas cousas boas. É unha reclamación histórica, ademais, desde a Mesa pola Normalización Lingüística, xa se fixo moitísimas veces, a necesidade de que houvese, de que as plataformas todas puidesen ter opción de galego, e é unha cuestión onde hai que misturar dúas cousas, ou é a mesma, é vontade política, pero que ten que traducirse en orzamentos, non en declaración de intencións. Cando tes unha vontade política e fas brindes ao sol e dis teño esa vontade política, pero logo ao final iso podo tela, pero non o traduzo, o que hai que facer é negociar coas plataformas e conseguir poñerles
poñeses en riba da mesa, pois iso, un estímulo inicial para que logo iso poida ter a súa continuidade. Evidentemente, as competencias neste caso para facer isto son da propia Xunta, houve unha iniciativa recente levada ademais polo Bloque Nacionalista Galego no Parlamento neste sentido, xa digo, atendendo unha demanda onde eu creo que sí que hai un sector, xa digo, potente, importante, relevante no país que estaría, vamos, máis que disposto a que isto fose unha realidade. Entón, que hai que facer? Activar que esa vontade política se traduza en compromisos orzamentarios e en moverse para facer negociacións que fan desde outras comunidades, desde outros lingüísticas, desde outros espazos políticos, coller e decidir, non, nos queremos que isto estea en catalán, nos queremos que isto estea en vasco, nos queremos que isto estea en cantidade de linguas que din, claro, isto necesítase un investimento a ese respecto e necesítase sobre todo dar ese primeiro paso de apoio, de saber que teñen un apoio público detrás. Iso é o que hai que facer e hai que conseguir esa negociación e eu estou segura, ademais, exactamente igual que houve cantidade de estudos que se fixeron no seu momento, que demostraban que vender en galego é tamén unha oportunidade, tamén unha opción. E hai que convencer tamén a todas esas compañías de que ofrecelo en galego tamén é unha opción rendível. Estou segura de que é o problema de sempre, de se non temos esa oferta é imposible crear demanda, non é imposible, pero esa demanda inicial para que o proceso se inicie está máis que garantida. Eu estou segura de que hai máis iniciativas posibles, de que, contrastando, creo que as xornadas que acabades de facer traendo xente ademais de outras localidades, de outros espazos, onde teñen as mesmas problemáticas, sempre se poden recoller cousas. Hai un elemento hoxe que tamén está movendo moito que é nas redes, por exemplo, non quero salientar o que se está facendo desde un colectivo en que tamén participou a Deputación este ano, que é de youtubeiros e youtubeiras, ese proxecto de youtubeiros e youtubeiras, en que participan varios concellos do país e a Diputación da Coruña. Estáse dando tamén unha canle para que a xente vexa que tamén a través da rede pode ver eses contidos en lingua galega. E eu creo que ademais que é un colectivo que consegue un elemento moi importante e é que se vexa que a rede e as canles e o uso do galego non é só para xente nova, porque ademais a xente nova co paso dos anos faise tamén maior e que se está facendo moito traballo interxeracional desta vez, de conseguindo con canles que se están facendo como de San Sadurniño, como tal, que se está conseguindo que haxa moita xente de moitísimas idades moi diferentes, tamén tanto homes como mulleres, de tal, que ao final teñan uns produtos en galego. E eu tamén quixera animar a que moitas outras institucións deste país, desde o ámbito local e supralocal, que se unan ao proxecto Youtubeiras, porque creo que son iniciativas pequenas, pero que abren moitísimas propostas de esperanza, non?